Benvidos á corte do director, como na canle da Caixa Negra da Nostromo. Xa lle estou dando bastante caña ao cine, pensei en redibuxar un pouco esta canle e falarmos un pouco de literatura e de ese tipo de novelas de merda que me gusta consumir ás veces, moitas veces levadas ao cine, e se foron levadas ao cine tamén o comentarei, pero irei nesta línea. Así que hoxe voume meter con unha novela que me gustou moito no seu momento, que é unha triloxía e tuvo unha adaptación a Amazon Prime que é Apocalipse Z, algo que nos prometeu unha invasión zombi na Galiza e veremos que nos trouxo. O formato do primeiro libro é un formato que comeza imitando o mundo dos blogs, algo que estaba de moda cando se fixo ese libro e que ahora sona algo anacrónico, e que, cando cae a civilización, se transforma nun diario personal. Ata aí, pois, unha forma de narrar novedosa, sobre todo para a literatura española, e que resulta bastante curiosa para o lector e fácil de ler porque os capítulos son bastante pequeniños, pero que, como son reflexións personais do autor, non deixa de parecerche gilipollas cada 5 minutos. Adiante, alégramo día. Co inicio de todo, o señor Manuel Loureiro parece ver o futuro, pois previu como respondería o mundo ante a crise do Covid-19 hai agora a friolera de 5 anos e, ademais, iniciouno nun lugar en conflito similar un pouco á guerra de Ucrania. Neste caso, trataríase dun ataque yihadista nunha república soviética que desenterra un virus desenvolto durante a Guerra Fría e que quedara aló olvidado e, bueno, resultou ser mortífero para a humanidade. Este virus foi denominado pola prensa como o virus do Nilo ruso e, como bon fillo da súa época, este libro está cheo de comentarios á realidade española do momento, con gobernos de Zapatero e a ameaza independentista do Estatuto de Cataluña. Sí, de feito, unha das cousas que máis me reventaba desta lectura era nos momentos nos que facía referencia á actualidade e se notaba que detrás da escritura había un lápiz que estaba pensando en escoitar a copia. E, de feito, fai referencias a escoitar a Jiménez Los Santos. E a veces chega a reflexión de menos mal que veo este virus, que xa non se fala de independentismo. Sí. Oh, mierda. Manuel Loureiro narra moi ben como vai caendo o mundo, como os países pechan fronteiras, como actúan de forma caótica, como pensan que van a solucionar o problema xuntando a xente en núcleos poboacionais onde non hai infectados e iso resulta un problema, e vai evolucionando nesa narrativa dun xeito que eu creo que é brutal, sobre todo para un momento no que non se estaban a producir produtos zombies ou apocalípticos en masa. Os personaxes que se nos van presentando na narración son carne de cañón, pero preséntanos o suficiente tempo como para que nos importen un pouquiño, ou polo menos para que entremos na súa historia. Comezando polo veciño tolo que tamén se queda na súa casa e lle dá por drogarse e acaba mal, hasta aquelas amizades que vai facendo polo camiño. Para min, o grande efecto deste libro e da saga é que era a oportunidade para mostrarnos unha Galiza zombi, mostrarnos como a xente daqui sobrevivía a un ataque zombi, rollo Guerra Mundial Z, pero aquí. En cambio, vemos a un protagonista pontevedrés de boa cuna, que ten moi boa casa e que acaba marchando pas Canarias. De feito, as poucas referencias á Galiza que hai son referencias urbanas a Pontevedra ou á Ría e algún chiste sobre es que en Galicia llueve mucho. Sí, eso pasa. A adaptación de Prime consigue facer que un personaxe que che parece gilipollas e disfrutarías ver como comen che resulte importante e teñas medo de que o coman. Ainda que sabes que non o van a comer. Vesme dar xa. O filme de Prime consigue adaptar de boa maneira ese libro á pantalla. Consigue cambiar personaxes detestables como o veciño drogado por unha señora maior con fame a que o protagonista axuda.
humanizando o personaxe e facéndonoslo ver como tierno e non como un señor de Pontevedra odiable. Así vivimos a morte da veciña como algo tierno que empuxa o personaxe a explorar, cousa que, coa morte do veciño, foi un pouco, bueno, vale. Tamén se carga narrativamente toda a aventura de ir a Vigo a buscar unha pieza para renovar o barco. Algo que, leído, era divertido, pero levado á pantalla serían pantallas oscuras con pouca acción. Tamén introduce aos personaxes nenos no hospital como algo a maiores que lle dá máis ternura e tensión ás escenas cos zombis. Outro acerto desta adaptación é explotar a figura da irmá, convertindo ese blog para frikis da internet en unha, digamos, conversación continuada con súa irmá, falando da situación actual, do que vai ocorrer, etc., e cortando a cándoa o seu teléfono, pois di adiós. En canto á singularidade xeográfica, gustoume ver un peregrín zombi. A ver, é gracioso. Esta noite creo que vou coller gorda. Na segunda parte, vanse ás Canarias e das Canarias mándano de visión a Madrid. Super cómodo. Ademais é unha novela que empeza super cómoda porque empeza sexualizando unha adolescente de 17 anos. Sí, eso xa era cancelable cando escribiu. Suspiré. Tenía un problema con aquella muchacha y no sabía cómo resolverlo. A lo largo de las últimas semanas, ella estaba pegada a mí y yo a ella. Estaba claro que me quería seducir y yo a ella. Bueno. Por moito menos do que acabades de facer vos, chegaronlle á cabeza un lote de xente. Desta segunda parte gústame como caeron os países e as explicacións que lles dan, e neste caso como caeu o goberno español. Leo textualmente. El rey Juan Carlos hizo un gobierno de concentración nacional en Canarias, hasta que apareció tirado por un derrame cerebral y tuvo el último funeral de Estado del Estado español. Sin un gobierno legítimo, los militares se movían agitados. Siendo sucesoria la infanta Elena, fue proclamada como reina. A menos de una semana, murió asesinada a tiros por un miembro del Partido Comunista Republicano en una visita a una granja comunal. Hubo enfrentamientos entre los partidos de Froilán y de los de la Tercera República. Gran Canaria, seguidora de Froilán, y Tenerife acabou sendo a Tercera República. Na terceira parte en Latinoamérica e tamén ten unha trama posapocalíptica religiosa. E aínda que sexa un mundo posapocalíptico, desde a miña perspectiva, Manuel Loureiro abusa desa perspectiva de tirar da figura femenina e o abuso sexual ou o abuso de poder como aquel elemento que move a trama. Mira que haberá cousas que explorar, pero non. Tens que poñer a pobre rapaza sendo parella dun tipo de 30 anos, ou a pobre rapaza sendo abusada por uns malhechores, ou a pobre rapaza sendo deseada por un culto posapocalíptico. Manuel Loureiro, a ver, que estamos no posapocalíptico? Buscamos cousas máis divertidas, hombre. A miña postura ante esos dous seguintes libros é que non merecen realmente a pena. Pódense ler? Sí. Resultan divertidos? Bueno, polo menos se queres continuar a historia destes personaxes, pódela continuar. Gastaría o tempo niso? No. Na actualidade todo ese material que recomendo? Pois que vexades a adaptación de Amazon Prime e xa está.